Buenos días. Damos inicio al pleno extraordinario de 29 de decembro de 2016. Señor secretario, tengo la palabra. Primer punto, asunto do día de hoxe, ratificación da urxencia da convocatoria. Portavoz socialista, tengo la palabra. Ben, bo día a todos e a todas. A urxencia desta convocatoria ben motivada a que o día 10 de novembro aprobouse a modificación da ordenanza fiscal número 25, reguladora do imposto sobre bens inmobles, tras a súa publicación no Boletín Oficial da Provincia, onte rematou ese período para presentar reclamacións, producíndose unha polo Grupo Popular que habería que resolver e publicala no Boletín Oficial da Provincia antes de finalizar o ano. Entón, o último día hábil para tal cometido sería na publicación de mañá, día 30 de decembro, polo tanto, habería que resolver esta alegación hoxe antes das 12 da mañán para enviar telemáticamente ao texto definitivo da modificación. Alguna intervención? Que se someta a votación. Sí, sí. A ver, reiterar unha cuestión que dixemos no pleno no que se aprobou inicialmente esta modificación. Se está a facer un uso fraudulento da figura do pleno extraordinario e urxente. Esta non é unha da causa que, en principio, a legislación prevé para este tipo de figuras, que aprobar as ordenanzas fiscais son un procedimento de lo máis ordinario, falando así, pero, bueno, non seremos nós, desde logo, que enfurte calquera tipo de debate neste pleno, xa dixemos a primeira vez, pero, bueno, que quede acta, polo menos. Ben, exactamente, non sei o que se refiere, pero o plazo terminou onte para presentar alegacións. Entón, non podíamos facer o pleno antes de terminar o período de alegacións. Señor secretario, que someta a votación. Sométese a votación a aprobación da ratificación de urxencia da convocatoria do pleno día de hoxe. Votos a favor? En contra? Abstencións? Se aproba cos votos do Grupo de Betanzos, Novo, Nacionalista, Betanzos en Común, Grupo Socialista e abstención do Grupo Popular. Punto seguinte.